Hoxe, imos contemplar a luz con outros ollos. Estamos para observar un dos fenómenos astronómicos máis singulares, como é un eclipse parcial de Sol. As enerxías que utilizamos de cotío veñen do Sol, tanto a enerxía solar, fotovoltaica ou a enerxía solar térmica, pero tamén a enerxía eólica, porque os ventos son xerados pola diferencia térmica que produce o Sol, ou tamén os combustibles fósiles. Agora estamos a 10 graus con 55 e o que queremos é medir a inercia térmica da atmosfera. Queremos ver cal é o descenso de temperatura que produce a eclipse e queremos ver tamén cando se produce. Estamos a facer esta observación da eclipse en Coruña e temos a sorte de que temos un enviado especial de HSI a totalidade da eclipse que se vai producir nas Illas Feroe. Ben, estamos aquí nas Illas Feroe, ao norte de Escocia, entre Escocia e Islandia. Como podedes ver, pois o sol está á vista, aínda que hai moita nube. Faltan poucos minutos para que empece a eclipse. A primeira fase é simplemente parcial, o primeiro mordisco, podemos decir, para entendernos da lúa, que se mete diante do sol, e unha hora despois será a totalidade. A totalidade, a franxa de totalidade prácticamente non toca a terra, solamente neste archipiélago e logo tamén nas illas Svalbard, máis metidas no Ártico. A temperatura non é moi baixa, porque si temos algo de vento, e nubes que pasan moi rápido, por tanto, pode que teñamos sorte e vexamos a eclipse entre as nubes. Achegados máis, ides ter a sorte de poder ver a eclipse dun xeito especial. Que son as eclipses? Pois mira, a eclipse é cando ti estás vendo a televisión e se pon o teu irmán diante e non te deixa ver. Porque el sol tapa... Porque la luna... Porque se colapsa. Porque a lúa tapa o sol. Sí. O sol é 400 veces máis grande que a lúa. E como pode ser que a lúa tape o sol? Porque a lúa está xusto na distancia exacta para tapar o sol. Na Terra é o único sitio do sistema solar onde podemos ver eclipses como estas. Temos un filtro especial, que é un filtro Miller, que o que fai é sacarlle o 99% de reflexión. Nos permite facer fotos sin que se queime a fotografía. De feito, estes prismáticos tamén lle teño feito esos filtros para poder observalo, pero non me atrevo moito por culpa de que os chavales poden pensar de que con os prismáticos se pode mirar e con que miren unha sola vez, sin unha protección especial, con os prismáticos quedan cegos ao momento, é dicir, non hai esa cuestión de milisegundos porque queda queimada a retina. Sempre debemos ver un eclipse por métodos indirectos, por sombras e por proxeccións. Baséanse nun efecto chamado efecto pinhole. Realmente o que estamos a construir son pequenas cámaras oscuras. Este é un solarscope do que se trata de que captar a luz que ven do sol, non? Temos aquí este tubiño que ten unha lente, entonces pasa a luz, se refrexa aquí nun espelliño pequeniño que temos aquí atrás e por proyección pódese ver aí, se pode apreciar, non? Que a lúa xa ten mordido moito do sol. Estamos preto xa do máximo, do máximo. Aí estamos moi pretiños xa dese 76%. Sí, aí o que ves todo oscuro é a lúa que está mordendo e o que queda é prácticamente o sol, co cual prácticamente xa... El eclipse está ya casi al máximo, entonces nada, se ve solo la parte inferior del sol, así como una luna pequeñita. Sí, pero ya está casi al máximo, está cubierto casi el todo.
estamos no momento de máxima ocultación do Sol pola eclipse, aproximadamente un 76%. Como vemos, non estamos a escuras, o que si é que baixou moito a luminosidade. Un eclipse é un fenómeno espectacular, pero debemos ter moito tino co sistema que empregamos para ollar o Sol. Que tipo de cristal estás usando? Cristal de soldador. E que tal? Funciona ou non funciona? Bastante ben. Ahora mismo xa pasamos o Pasamos o momento álxido e está empezando a crecer de novo o que é o Sol. Son as 10:53, prácticamente xa pasou toda a eclipse, pero o que aquí vivimos foi o que podemos chamar unha festa da astronomía. Quizáis o máis interesante da eclipse é vivila en compañía de outros, facer unha eclipse social. E referente ao noso experimento, estamos mirando os datos e agora neste intre márcanos 12:50. Sen embargo, temos as cautelas de que temos moito vento e teremos que analizalos con detalle. La radiación, al momento en que comienza el eclipse, en lugar de ir aumentando, que es lo normal a lo largo del día, formando una forma de campana, pues vemos que comienza a atenuarse esta radiación. Esta caída en la radiación solar se traduce inmediatamente en la variación de temperatura. Si no hace mucho viento, hay una estratificación importante en las temperaturas. Entonces, junto al suelo lo notamos rápidamente. Y la caída que se produjo fue en torno a 1 grado centígrado. A medida que nos elevamos a 1,5 metros aproximadamente, que es la medida habitual de la temperatura, pues esa variación ya fue menor, en torno a 0,4 grados, y a medida que nos elevamos, pues todavía pues, se sigue amortiguando ya la temperatura y se nota cada vez menos.